Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Ola, amigas e amigos, estamos de novo aquí no mundo do podcast. O podcast é un mundo moi bonito porque ti, amigo ointe, que estás ao outro lado, o mellor estás disfrutando nestes intres dunha maravillosa mañá de abril. Abril Cerral. Correctamente. Estás no campo, vendo como o sol flúe e ilumina Qué bonito. O flúe, Carlos. flúe o sol? O sol flúe? A unha velocidade de Qué bonito. 320 metros por 3000, Bueno, moi rápido. É que eso de vaya letras, luz. eso de vogais. Sí. Eso non o sei. Son como Pedro Pablo Alonso que está conozco la Pedro Pablo, ¿qué tal? ¿Qué tal, Memo? ¡Bravo! Ya me quedo para siempre. Sí, xa no, bueno, hoxe é o último que está. De momento. Bueno, Ahora. sacou De no momento, anterior episodio moitos puntos, o mellor ten que volver para final de temporada. Veña. Bueno, pero digo que hai outra xente mellor que está agora deitada nunha noite chuviosa do mes Como un podcast puede ser dunha noite solleira. ou dunha noite solleira, tamén pode ser, sí, no mundo do podcast vale todo. Entón, para todos os que estades e todas as que nos estades escoitando a través deste bonito aparello ou o que sexa, pois benvidos e benvidas todos. E xa está. Ponga así, ponga así. Espera, No, Carlos, no. un apunte, Carlos. Que? Volveuche a sair o flemón? Ai, vaya. Porque desde Como que, estaba... Ai, Dios. Vinte o outro día estabas perfectamente, Como ben que vímonos estabas. pola rúa. Ostras, pois a ver se son alérxico, como que non. Bueno, non sei, vou chamar agora o meu maxilofacial, o médico. Ponga sintonía. Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Estamos aquí dinámicos na Radio Galega. Vale, que dinamismo, Carlos. E tamén no podcast. O mellor estades escoitándonos en Spotify, saímos tamén. É que eu non sei xa, somos como Guadiana. Podemos aparecer e desaparecer. Escoitando en Fotolog. Oh, claro, eu que sei, ou no microondas. Puxestes o microondas e saímos nós. En MySpace. Me Fotolog, que bonito. Ti usaches iso, Pepe Capelán. Uy, Pepe Fotolog. Si somos todos da mesma quinta. Queremos ver, pero se o Fotolog, Eu non tive. o Fotolog, o que pasa é que estaba mal plantexado porque logo chegou o Instagram e petou uno. E o Facebook tamén, claro. Bueno, en fin, Bueno, bueno, é anterior ao Facebook. é anterior ao Facebook, sí, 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 sí. Anterior, bastante anterior. Eu creo que Fotolog. Bueno, Sí. Bueno, estamos aquí con Pedro Pablo Alonso, que agora sí que como xa subo a sintonía, canónicamente comezamos o programa, porque os programas de radio ata que soa a sintonía non comeza, por eso ás veces nos durábamos 20 minutos. porque temos programa. Hubo programas nos que metimos a sintonía aos 45 minutos. Dice, ostras, que non metiches a sintonía. a de como- entrada e a de saída. Sí, bueno, era a mesma. Ás veces coincidía a de entrada cando tiñamos que marchar. Eso tamén coincidimos. Cando decíamos aquelo de porque vai ser A unha. unha. Claro, agora non o fago A unha. porque o fixemos no primeiro episodio. Entón, ti imagínate. Eu agora digo, pois, agora que son as 6:15. Claro, entón cada un di unha hora. Claro. non sabes cando Que está moi guai porque a xente, o mellor, hai algunha que lle Que cadra. que coincide. Cadra. Flipa. E Que ostras, coincide. pois sí, na de Pepe Capelán estou eu, tal, na outro non. Bueno, en fin, cousas que pasan. Pedro Pablo Alonso, foi un placer absoluto terte nos dous últimos episodios e hoxe rematamos con moitas Votádesme. cousas. Bueno, non te votamos. Non se queres podes quedar, a nos danos igual, quero dicir, vas cobrar o mesmo, tamén che digo, quero dicir, non queramos sacar tallada, pero o que sí sabemos é que hoxe temos programa moi interesante porque temos a sección de Dani Lorenzo, Cinema Paquitov, unha sección que ademais hoxe paga moitísimo a pena. Uy. Hoxe é unha sección desas que se fai Promete. tailor-made, feita por petición popular. Pida Ah, xente Taylor e Dani Made. Paquitoff otorga. Efectivamente, aí estamos. Bueno, vai outorgar en breve. Temos tamén a a sección de Fernando RQR, Sí. que é unha sección que promete, ás veces promete, é como as grandes promesas. Son jóvenes promesas que logo deixan de ser jóvenes e son promesas que me dicía outro día. Montero no básquet.
Correcto, correcto, unha cosa así. Pero antes de nada temos Un que pouco de Nilsson tamén, ¿no? Ai, teño que facer. Ai. Non me acordei no pasado episodio da recomendación, sabedes que eu Sí, sí. recomendo sempre xogos de mesa. A xente di que mal explica, é que non é que se te explico todo o xogo, acabo o podcast. Que teño unha pregunta xa, porque xa estuve encotilleando. Sí, Quero saber. mira, este xogo chámase Código Secreto. Podedes atopalo en España, publicado por Devir. O autor é Vlada Šbatil, que é un checo que ademais isto é certo, é un dos grandes bestsellers. Eu pensei que Vlada Chatil era código secreto Eu checo. tamén, eu tamén, Pedro. No, Aparte como Eu tamén chivato. pensaba, Eu estaba dicindo, sí, sí. No, Vlada sí, Chivatil, sí, da cidade de Chivatos, algo de tal. Sí, é o nome do autor. E aparte un tipo que é un dos grandes bestsellers, un tipo que é moi prolífico nisto dos Como xogos de mesa. corintellado, pero non xogo, non? Este é un xogo moi recomendable porque basicamente, bueno, está baseado en que hai dous equipos de espías que se enfrontan e que teñen que descubrir quen son entre cidadáns, quen son os membros do equipo contrario, pero é un xogo de cartas, en cada carta hai un nome dun sustantivo do que sexa, non? Pode ser praia, pelota, tal. Un palabro. Entón, o que tes que facer é tentar descubrir os membros do teu equipo. Xoga un axente contra un que ten solamente información, vale? Entón teñen que gañarlle o equipo contrario, pero teñen que intentar unir conceptos para descubrir da atacada o maior número de palabras. Te imagínate que che cadra playa, balón, mar, entón dis verán 3. Verán sería a pista que lle das o que ten que adiviñalas do teu equipo, e 3 o número de palabras que viches aí, e son 25, e claro, tes que facer ás veces un exercicio de abstracción para ver se o que ti entendiches é o que se refire a outro. É moi divertido. Sí, sí. Eu despois disto non necesito instruccións. No, o sea, Carlos, abrir e xogar. acabo de decatarme Sí, despois de Pecha o micro, Carlos. Pecha o micro xa. vai dicir unha faltada, xa o sei, pero non pasa nada. que fixeches outra sección para explicar outro xogo máis. Non te chegou. Corta o non te micro, chegaba. Carlos, corta o Co outro. E ti non atendiches nin a esta nin a anterior, que isto é o que me fastidia. Corta Pero o Voy bueno, micro. antes da sintonía ou despois. bueno, Código Secreto, moi recomendable. Custa 20 euros, quero dicir, tampouco é moita pasta, de Hai que 19 levar ou a así. comisión. Non levamos nada, pero Devir se quere pagarnos, non hai problema, por favor, que se Ou poña en Blada, contacto. ou Blada. Ou Blada. Que vai levar a pasta de Blada. Blada, arroba como que non radio, Twitter, Instagram e Facebook. Haga un que son bizum. as nosas redes sociais, sí que é máis directo. Bueno, e agora seguimos coas efemérides, antes de que me esqueza. Vas a sacar esa máquina aleatoria. Bueno, Isto Un día vai abrir un agujero negro que nos vai a tragar a todos. Isto lembro Carlos. que Como se chama esa app? Porque para Non, é que directamente en Google buscas generador de números aleatorios e xa che sae. E ademais, como sabes en que falas, pero Que unha cousa que Mira, se falla moi a diario. pero digo, como sabes en Google, ¿cómo? ¿Qué es eso de pero Google? que no, porque os meses nunca o daslle dúas veces, se máis de 12. ves como non atende nunca. Que corta yo o micro porque non atende o que facemos. Primeiro, aquí. xogando con lume. 31. Vale. Entre 1 e 12. No, de feito que é unha cousa moi guai, porque ves que hai 2 ou 3 semanas cando empezábamos a facer isto, aquí puña no botón generar. Pero agora xa pon xerar, En galego, porque, sabe. porque como escoitan, bueno, Como como que se non. escoitan de todas partes. Actualizou, non? Bueno, Entón. imos co día, a ver Veña. que che toca. Uy, 21. Bueno, 21, vale, hoxe tocou Os alto. dous patiños, un Madre mía. O pato grande e o pato pequeno. E veremos que tal o mes. Dalle aí. Home, que isto vai Buah, 21 de decembro a lotería, 21 ¿no? de decembro, non, Ai. Oh, O 21 é Os nenos de San Ildefonso están o nerviosos. 21 de decembro é cando entra o Durmen inverno. pouco. É o solsticio de inverno, 21 Sí, de decembro. sí. que sempre cadra con que os dedos de San Ildefonso durmen pouco. Que por certo deberíamos facer dende este programa, dende xa, eu sinto, vou contra o goberno central, a Xunta de Galicia, todo o mundo, dame igual. Sí, Carlos vai revolucionario. perdón, dame igual. Unha revolta. Eso Non teñen digas, Carlos. que pechar o programa, que o peche. A Guerra Pero Civil Paraguaya isto. o 22 de decembro, que non me entereu, Festivo. que volve a ser lectivo nunca máis, porque Lectivo. o 22 de decembro non pode haber clase. No, E no. moitas veces hai. Nunca, Iso é un- nunca houbo. Sí, cando nos sí, éramos cando pequenos. nós non, pero agora cando nos sí. éramos Sí, pequenos. agora sí, agora Bueno, sí. este ano non é. rectificaron Este ano porque non é. mandei unha carta. Claro, Dixeron, claro, bueno, que se enfada este. Bueno, pero este ano non. 21 de decembro, 355º día do ano gregoriano, Francisco. Gracias, Carlos. Por exemplo, hai que dicir
que no ano 69, un 21 de decembro, Bueno. en Roma, Ah. o Senado nombra emperador a Vespasiano. Sí, gustaba moito andar en moto, non? ¡Hala! Ya llegué. Alguén o tiña que dicir. Qué fío Alguén o tiña que Tras dicir. la derrota de Vitelio o día anterior. Menos mal que Vitelio. tiña algo máis. Ai, En fin, pareceme fatal isto que acaba de facer Non me Pepe de- non me Capelán, decantéis, perdón. pero é igual. Un É envidioso. igual ¿Sabes porque qué pasa? Que, É no, un que a veces, envidioso da sección. lees varias efemérides. É verdade, é verdade. A próxima semana o consultorio sentimental de Pini. Moi ben, Vai moi facer o ben. CCC Pini, correcto. Perdón, Pini, perdón. Se lle bota sentimental. Dani Paquitov lle CCP é moi ruso. Non te preocupes porque isto non achanta Pini, porque se ten que Madre analizar mía. a efeméride Síntome faino. como Raúl naquel Vale. aquel Mundial de Francia. Vas a caixa de penalti, vais a caixa de penalti de 2 minutos como no hockey sobre xeo e agora deixamos que analice Alejandro Martínez Pini. Oi, Bueno, ou non. ai, ai. Agora sí. Estás igual, Vini. 21 de decembro. Fixeches un rollo moi ska. Oi. Bueno, É do Sabarín. Ten xesto preocupado, no, bueno, a ver, Non o ten controlado. é que cun compañeiro, home, así, deste xeito, bueno, en fin. Pini, que no ano 69, o 21 de decembro en Roma, o Senado nomea emperador a Vespasiano tras a derrota de Vitelio o día anterior. Non sei se o dixo alguén, pero a Vespasiano gustaban moito as vespas. Grande. E o Vitelio non é unha auga portuguesa ou así, non? Tamén. Vitel. Francesa. Vitel. E logo están as Vespasianas asiáticas. Correcto, sí, sí. Tamén. Bueno, ¿qué pasa? Ahora hacemos todos La perigosa. ¿no? Ahora todos aquí, veña, está ben. Bueno, en Por fin. non falar do 69, claro. Bueno, pois nada, se daba para moito, xa o sabíamos. Bueno, en fin, que comezamos o programa e hoxe temos unha petición expresa e 3 episodios para Dani Lorenzo, Dani Paquitov. Cando chega este momento teño que lembrarlle a xente que non deixe de seguir a súa canle de Twitch, o seu Twitch Cinemanicomio. Sí. Con programación, varios programas, 3 mínimo todas as semanas. 3 mínimo a semana, E ás sí. veces sesións golfas que Mínimo, fai el, cando sí. chega, bueno, depende de como chegue da película. Máis desenfadadas. máis- Sí. Depende do cabreado que chegue da película, vai por un lado ou por outro. Pero hoxe temos algo que pedimos, lembramos nun instante, pero antes, como non, ten que entrar a sintonía de Cinema Paquitov. Dani Lorenzo, todo teu. Hai unhas semanas o xefe de todo isto, Carlos Tresandí, Sí. pediu e dixo: Dani, títulos mal traducidos ao castelán de películas clásicas. Sí. Entón, imos pouco a pouco, imos comezar cos clásicos, porque hai que tratar isto xa, quitámolo de en medio, Hai que falar do elefante na cacharrería, na habitación, na Sí. cacharrería ou donde sexa. Sí. Moi ben. que xa é Dumbo, claro. Sí. A primeira, Ice Princess. Perdón. Princesa Ice Princess. Ice Perdón, Princess. eu é que pilloume o tema das academias de inglés tarde. Ice Princess, eu quedei en opening cun crédito. Ti Los que quedou matriculaches. colgado. Sí, sí. El matriculouse xusto 2 días antes de que caera todo. Con sonrisas, pero No perdí o closing, piso. no días O piso no closing. perdino E os polo poucos aforros que che quedaban para sellos, non? O todo. foro filatélico. Ice Princess, princesa de xeo, Sí. traduciuse por soñando, soñando, triunfé patinando. Wow. Maravilla, Fijo. maravilla. O traductor dixo: "Hoxe gánome o xornal". No, puxose poético, poético. Tío, sí. Dani, esa é de 2014 ou así, Sí, non? no, 2000, eu creo que 2006, 2007. 2000, sí, pero non No, hai no, moito no, tempo. no, Soñando, soñando, triunfé patinando. Encántame as películas con rima e vou traer películas eróticas con rima Hai unha promesa, hai que lembrarlle a todo o mundo que hai unha promesa de Dani Paquitov de traer a este programa grandes clásicos do Destape
con aquelas rimas maravillosas. Eso é. Pero bueno, eso é algo que estoy diciendo que venga ya. Outro día, bueno, hai moitos meses. Sabes o que fixen? Estaba poñendo música nun partido de básquet. Cadroume o Samaín. Esto era ese día. E como dixen, bueno, hai que actualizar. Creo que no último Tempo Morto puxen Drácula Yeye de Tres Pajares. Maravilloso. Para sorpresa de propios estranos. Podía ser esa ou podía ser Exorcismo Exorcismo tamén a puxen. No seguinte Tempo Morto de Luis y Toledo. Logo, gústame a modalidade de títulos con spoiler. Por exemplo, isto é moi checo para os seguidores do programa. Aquí voume cabrear, Eran chinos. Contaban literalmente a película. O mellor Pedro Pablo non o sabe, pero para que saibas así o máis bestia, o Sexto Sentido en China realmente titularon a como era. O fantasma era él. Él era un fantasma. Por exemplo, a mí fixeme moita gracia Pretty Woman, que lle chamaron literalmente Casei cunha prostituta e aforrei cartos. É verdade? Sí, é verdade. Son O moi de aforrei dados. cartos non. Aforrei cartos, sí, aforrei cartos. Así a película. De contar hai que contalo todo. Sí. Porque que non aforraches cartos non valeu. Temos unha peli americana titulada Rosemary's Baby. Por favor. Bo, Rosemary's esto Baby. é o que máis me cabrea na historia do cine. Disto se falou, pero hai que nomeala Hai que lembralo. Accessit mínimo. Claro, Rosemary's Baby titularon La semilla del diablo. Gracias, amigos. Se había alguna dúbida. No, pero faltou poñer non deixes a tua filla ir a festas con Polanski o mellor. Non é unha cousa solamente chinesa para que vexamos que o de Claro. a semente do diaño. Vale, gracias, moi amable. Gracias, me Pero acaba de reventar la peli. Gústame moito tamén a traducción literal de Brain Death. Brain Death, cerebro morto, titularon Tu madre se ha comido a mi perro. Por certo, esa é unha Esto vai polo traductor esta risa, gracias. Sabes, Brain Dead, que é unha peli que eu vin porque na portada pilleina no videoclub, aparte unha peli gore. Sí. Gore, aos A máis últimos sanguinolenta da historia. Sí, diría eu. os 30 últimos minutos, os 30 últimos minutos é unha auténtica orxía de sangue, Total. non hai rincón do plano que non haxa un brote de sangue, todo bueno, pero eu pilleina, tiña un colega na época do instituto, pilleina no VHS, no videoclub, porque saía en portada Diana Peñalver. Correcto. Que Diana Peñalver. Correcto. Chicas de hoy en día, que con Carmen Conesa protagonizara unha sitcom que ¿Puedo botaban. cantar? Sí. Chicas de hoy en día, como sombra y luz, como cara y cruz, siempre en compañía. Bueno, pues Era un pedazo serio. era un pedazo. Botaban os luz pola noite na dúas. Sí, Lembro correcto, perfectamente. sí. Bueno, Hoy en día. Carmen Conesa, que era máis coñecida das dúas, pero dixen, Diana Peñalver, pero isto é español ou tal. Non, era unha peli, non sei se británica ou americana, non me lembro. No, neozelandesa. Neozelandesa, bueno, claro, eu flipando con Diana Peñalver, que acabou bueno, non vou facer spoilers. No. Xa do que dixemos, Morren todos. Esa é desa triada de arranque maravillosa de Peter Jackson que fixo Bad Taste, Meet the Feebles, que é unha película que recomendamos moitísimo, ou que eu recomendo moito porque se ti recomendamos todo. No, quero dicir que Meet the Feebles é a primeira peli de Muppets orientada dun xeito adulto e salvaxe. Correcto. E despois chegou Brain Death e logo xa A carreira Os americana. Critters, Sí, a carreira The americana. Frighteners, outro título. Aquí agárrame esos fantasmas. É unha peli moi mal rolleira tamén. Sí, Ten está comedia, moi ben. Parte como comedia, pero acaba sendo unha película aterradora, é verdade que é así. Frighteners, que se asustadores. Os asustadores, sí, porque ¿no? era Os que asustaban. dun cazafantasmas que ia cos fantasmas para facer negocio. Claro, en realidad era un timador. ¿Quién decide as traduccións? Pois normalmente a distribuidora considera que pode ser máis comercial ou menos. E como pasa noutros sitios, en moitos eidos da nosa vida, o que está á cabeza das distribuidoras ou a que está entenden moitísimo de cine, sabes? Se é un Soa vos. experto de cine e idiomas a top, se está aí no top.
A ver, eu penso que xa o falamos aquí, pero en España fomos moito de inventar títulos directamente e secuelas directamente de películas que non tiñan secuela, pero que nos en España poñíamos un título e a vendíamos como unha secuela, o sea, Vivancos 3, ¿no? Sí, sí, Ah, no, sí, pero no, esa pero esa non foi. cantas películas, por exemplo, antes de que se fixese a novia de Reanimator, cantas secuelas tivo Reanimator, tivo ata 3 que non tiñan nada que ver. Sí, sí, sí. O que era a inocencia tamén, Sí, e o non sí. estar conectado tan E facilmente. decidías vendo as como- carátulas nos videoclubes, picabas. Home, por exemplo, eu lembro falando disto de ver O carátulas. que molaba ir ao videoclub, Home, iso sí que votamos de menos, porque non é o botabas mesmo. tempo, Non é o mesmo, Non é o mesmo ver as carátulas nas plataformas No, que colles sexan. a carátula, collías por atrás, veías a sinopsis, A- leías. Os fotogramas da parte de atrás, que moitas veces no cine se Sí. recollían, e como, eso tiña un nome, non? Dani, ti que sabes, esas fotos que aparecían nos tabuleiros de É anuncios. o que fan a foto fija, Era chaval. as fotos, sí, sí. tiñan, non sei se tiñan un nome, Tamén chamabanlle Production Stills, Sí, así bueno, como vamos. moi... pero sí que era unha liturxia, non? Ir ao videoclub a ver as Bueno, novidades. eu digo en serio, é unha lembranza de cando estrenaron o Resplandor no Cine Fraga, que eu era moi neno, e lembro esas fotos que ti dis de producción colocadas xunto ao póster, no que salía a cara de Jack Nicholson atravesando a porta, que eu xuro vos que tive moitísimo medo sen saber nin de que ia a película nin nada, só con aquelas fotos. Para min ten un paralelismo co boca a boca. Cando Sí, coñeces sí. eso, a peluquería de barrio Sí, que sí. coñeces polo que che di a veciño ou amigo e tal, eu creo que ás veces iso era como achegarte a peli e non tiñas nin idea, ou mellor podías, no caso do Resplandor, máis menos vislumbrar que era de medo, Que pero aquel home non estaba vendo. Claro. Eso máis ou pero ás menos. veces iso facía que mercases Sí, o billete sí, entrases sí. no Sí, cine. totalmente. E logo, aí a inversa. Quero dicir, pelis que no seu título original facían spoiler, pero aquí ocultábano. A miña favorita é unha peli coñecida, erótica, xaponesa, que en Xapón titulouse Coñecida, Hai erótica no xaponesa. corrida. Hai no corrida. E aquí dixeron El Imperio de los Sentidos. Un poquinho máis elegante. Sí, claro. Sí que coñecida, erótica é xaponesa. Pero sin aí no corrida, non sabemos cal é. Bueno, a ver, moi na liña asiática. Sí, de contar un pouco. Bueno, poñer eu títulos. quero lembrar que vivimos nun país no que se chamou a Truman Capote, minto, a Capote, que era a película original, chamouselle Truman Capote para que a xente non pensase que era de toros. E isto foi real, real, sí. eh? Truman Isto foi Capote de grana e oro. así como cho digo, así foi. Un dos meus preferidos é a película de Anthony Mann, Passed. A película de Anthony Mann, Passed, titulábase Passed, e aquí titulouse Colorado Jim. Por que Colorado Jim? Non o sabemos, pero a confusión foi tal que o personaxe protagonista de James Stewart chamarono tamén Colorado Jim cando non se chamaba Colorado Jim. Quen Eso xa, decidiu Colorado freestyle, Jim? Claro. Tiveron que cambiar non só o título, senón tamén o nome do protagonista. Pero isto é impresionante a impunidade que tiña a peña facendo o que querían, Sí, ¿no? sí, sí. A distribuidora, pero vamos a ver, home, que teña o que dicíamos no concurso, non, contesta mal, pero que teña sentido, pero Claro. Colorado Jim, de onde sae? De ningunes. E logo, por exemplo, un clásico pode ser original na primeira película, pero logo, claro, as secuelas xa cambian, entón non ten moito sentido. Die Hard. Die Hard sería duro de matar ou duro de pelar, pero xa había unha película de Clint Sí, Eastwood que Rebeca titulado presentou aí Duro de pelar. alegacións. Entón dixeron nun rañaceos Jungla de Cristal. Pero claro, no aeroporto logo na segunda tamén era Jungla que sale Die Hard. Die Hard. sí. Die Hard. Sí. Sí. Que a ver, en realidade como a traducción en plan traducindo así falando en plata é como morre Mola máis Jungla que sale. Sí. morre asqueroso morre. Claro, claro, ese unha jarde como de morre. Unha morte chunga, unha Claro, cousa así. tampouco traduciron o JPKG.
Que podían, sabes, aquí No, pero está o clásico. podían decir, "Ei, Carballeira". Está o clásico Hasta la vista, baby, de Eso. Terminator 2, que en España Sayonara. Sayonara, baby, que por añadir No, unha porque cousa. eles dixeron se alí falan en idiomas, nos aquí tamén o traducir. claro. Sayonara, bueno, os xaponeses non había dúbida, non? Respecto a Xungla de Cristal, gústame sempre lembrar que no primeiro momento da producción o protagonista chegou a estar implicado Frank Sinatra Sí. Sí. para protagonizar Jungla de Cristal. Pero No, Frank no, no. Sinatra, pero se tiña xa Por Tana. Bruce. No, pero era unha película que viña dos 70. Ah, vale, Sí, vale. sí, Cando moitas fora a veces- época das películas sobre edificios, como El Coloso en Tamén, Llamas sí, e todas estas. No, sí, pero sí. eu sempre digo que a importancia da Jungla de Cristal na reinvención do héroe de acción do cine é clave, o sea, quero dicir, ata John McClane todos eran de bronce, recibían Mazas, 1000 tiros, claro, mazas, non sei que. Eso na, lembro na camiseta Era Ferris. Sí, Sylvester pero- Stallone, Arlon Eu Schwarzenegger. lembro que todos a mí impresionoume moito no momento no que pisa os cristais, que vai cos pés cheos de Sí, cristais sí, e os vai sí. quitando, Sí. que é como a primeira vez que dis, hostia, este home está No, pasando. pero non solo eso, sino que hai un señor que podía ser Alfredo Eso, Landa, porque sí, estaba sí, medio total, calvo, total. con pelambrera aquí no pechambre, camiseta de tiras, non estaba cachas nin nada, todo o contrario. E se o pensas, o que podería parecer Bruce Willis naquela época que viña de Ten razón, protagonizar sí, Luz de Lúa Luna. e tal, que Sí. fora un exitazo e que lle deu, bueno, o espaldarazo ao cine. Quero dicir, Bruce Willis era non Alfredo Landa, pero sí que era un Bueno. señor normal Sí. da rúa. O último En Boy cambio- Scout é anterior ou despois? No, é posterior. Posterior. Pero é o que ia, Pedro, que resulta que a partir dese papel logo reclámano para cousas Sí. infames como esta de os, como se chama? Esta última que van facer unha nova que saen todos. Mercenarios. Os mercenarios. Los mercenarios, O sea, claro. é dicir, convértese En héroe de acción. en heroe de acción de verdade. É unha cousa moi curiosa. Ten un primo que traballa como perfumista. Kevin Willis. Pero Venga, A mí o último Boy Scout gustoume moitísimo. sempre. O? O último Boy Scout pareceume sempre unha Que daquela foi o guión máis caro que se vendera nunca en Sí, Hollywood. Shane sí, Black. sí, sí. andaba Sí, detrás sí. do guión. Bueno, Sí, sí. e a triloxía da que falábamos de a de Glass e tal, quero dicir que, Sí, que xa me la- mesmo sendo un ser humano da rúa, pero en realidade un ten ese superheroe, aura de Pero é moi superheroe. interesante o que dis da analogía esta con Frank Sinatra, porque efectivamente se fixera Non no seu sabía. tempo, posiblemente Frank Sinatra encaixaría nese papel. Hollywood é moi dos fenotipos. Eu sempre digo que Javier Bardem e Penélope Cruz son exactamente Anthony Quinn e Sofía Loren. Son o mesmo fenotipo exacto, repetido 30, 40 anos despois, porque lle gusta moito. Hollywood ten as súas casillas, están encasillados e teñen este tipo de comportamento que é moi curioso. Bueno, un par delas máis, sí, sí. sí. Pareceme moi ofensiva e moi divertida. Ti tes unha película protagonizada por un actor pasado de peso. Entón, ti tes Beverly Hills Ninja, el ninja de Beverly Hills. La salchicha peleona. E logo Chris Farley morreu e quedou a salchicha peleona. Sí, sí. No, que a tío da distribuidora diciendo ¡qué cachondo É somos! curioso porque É que unha ademais cousa é verdade que tamén este Chris, como era Chris Farley, ¿no? Encaixa nesta tradición de actores con sobrepeso moi metidos De acción. na drogaína Sí, que acaban fenecendo Sí. tráxicamente como John Candy, non? Toda Ojo, esta xente. John Belushi. Belushi, De efectivamente. feito, Por cierto, hai por- Como para John Candy, sí. que Belushi especial de droga. no especial de Adam Sandler dedícalle era moi colega de Chris Farley e dedícalle unha canción e di eso, vas rematar como Belushi and Candy e el dicíalle como que son os meus heróis, Sí, pois sí, bueno, que- se remato así, é o que pois toca, é o que toca. pois veña. Por certo, xa que falades disto, moi recomendable para todo aquel que poida chegarse o documental de Belushi que foi estreado aí non moito, está en algunha plataforma. Non o vin. Creo que estaba, bueno, eu vino, creo que en Movistar ou así, pero seguro que anda rulando polas plataformas. É un documental ademais que ten unha curiosidade, é que en vez de facer entrevistas con micro tal como sería un documental o uso, rescatan
conversas telefónicas con xente coñecida na actualidade, ou seja, falan con Dan Aykroyd, pero en vez de falar con el non Falan sei por se, teléfono. non sei se foi pola COVID Audios de ou algo WhatsApp. así. Sí, pois unha cousa parecida, falan son telefónico ten tamén un pouco de animación, paga moitísimo a pena, sobre todo para os fans como a min de Belushi, onde sí que se narra auxe e caída Por certo, de... Blues Brothers, granujas a todo ritmo. Sí. Tamén Cuidado, cuidado, claro. Sí. Hai que ser Blues Brother que ten moito glamour, non me granuja. Blues granuja, non. Aparte, esa sí que viviu o que foi a evolución dos tempos, porque cando saiu Blues Brothers, que debeu ser no 81, diría 81, por aí. 81, diría Finais dos eu. 70, 81. Bueno, pois aquí titulan a Granujas a todo ritmo, pero cando no ano 99-2000 sacan a segunda, que é Blues Brothers 2000, No xa non hai ni- 98 o sacan 92. titulan a Blues Brothers 2000. Esa está, non. É como É que- a actualización é que de Windows. Non aguantaron a todo ritmo a todos mil. A siguiente do Blues Brothers era Blues Que Brothers conste Vista. que conste que queda mellor. Blues Brothers XP. Blues Brothers 2000, pues, Pero que son máis granujas que Blues Brothers. Agora, qué bonito tería sido ver Granujas a todo ritmo 2000. Por rematar, una nota positiva. bailando Aqua. ¿Sabes? Ana Barbie Girl. Por certo, nesa peli, para os que nos gusta o blues e o ritmo blues tal, o último número é unha pasada como película pichis, como concerto Anda Eric Clapton por espectacular. aí, Como é Clapton, que o Coco último Taylor, todos. Coco Taylor, Dr. Jimmy John, Jimmy Vaughan, bueno, B.B. King está que non está na primeira. O último número, o último acto é espectacular. Bueno, na primeira está Ray Charles, joder. No, tamén. No, pero que a primeira é moi boa película. É moi boa ademais. peli. A segunda, como película, home, Sí, bueno, pichis. Sí. Pichis. Vale, o sea, damoslle todo ao Hasta o final. A ver, hasta o final. As actuacións das segundas tamén. están ben, pero bueno, que logo é un John Goodman, o pouco rapaz. é un pouco un calco do mesmo guión da Sí. primeira, pero John cambiando. Goodman non é mala opción. No. tampouco. Está ben, está ben. A mí pareceme a mellor. Sí. Por certo, que xa estou maior. Xa faláramos do final de Matrix aquí, verdade? Non o sei. No, sei, falamos, non. Nunca falamos diso. Creo que É falamos ti e máis eu, pero por É unha cousa que teño moita paixón porque tamén vai na onda e recolle un pouco o que nos está contando Dani, porque hai un grandísimo error de traducción no final de Matrix, Sí. da traducción castelán, que cambia o sentido totalmente da película. Isto penso que non hai moita xente que se fixara neste dato, pero cando falan o final, cando o ves en versión original, ela leva toda a película, falo de Trinity, dicíndolle a Neo que ten moito medo de contarlle o que lle contou o famoso Oráculo. Oráculo, o disco de Ari Magritte Iso é. que ven logo, vale? Iso é. Marche. Iso é. Entón, Que ben fiado. Que ben fiado aí. Todo guión. Muy rápidamente, entón, eles teñen unha conversa final na que ela lle di que lo que me dijo el oráculo es que me enamoraría de ti y tú serías el elegido, ¿no? Esa é a traducción. Esa traducción en español. En Claro. español. Pero cando a ves en versión original, ela lle di por cierto, no le dice por cierto. No le dice por cierto, Mira, pero no, le dice te vas a reír. So Neo. Oráculo Dicen. díxome que enamoraríame dun home morto, dato moi importante, e que ese home morto sería o elixido. Entón, o beso do final deixa de ter esa especie de significado de Disney de resucítote cun beso, porque ela xa sabía que Que estaba él vai morto. morrer. Claro. Qué bárbaro. ¿Ves? O Sí, que aprendemos por aquí. exemplo, Xa non son os títulos, Eh, que cambian o guión. a última de Matrix, eu vina, estaba de vacacións en Londres e vina en versión original. E non te enteraches de nada. No, si me enterei. Despois dixen, hostia, Porque non tiñan subtítulos. Porque son moi fan da saga, de feito, Sí, sí, eu o sea, tamén, eu tamén. de feito xa vin a de Resurrections, está guapísima, Sí, esa está moi guai. Aí, así, Estrenaron- pum, coche. Non contes nada, non contes. Buah, neno. Hai xente que non a viu. Sale Neo. Bueno, pues sí que me chocou ao rollo ese, porque decía que sí que era un home morto, o sea, que sabías, xa che estaba spoileando que Neo iba a Claro, que morrer. ela ten medo de dicirlle que vai a morrer. Claro. Por iso cala. En a versión española nunca tes esa percepción de que o tipo vai a morrer. É o máis bonito que me gusta cando cala, porque está como ausente. Eu creo que é mellor frase para rematar a sección de... Non sei se tiñas unha cousa máis. Sí, Una veña. coda final. Non sempre empeoramos os títulos. Bueno. Ás veces mellorámolos. Por iso prefiro rematar con vos sabor de boca. Veña. Un clásico de John Ford.
The Searchers, los buscadores, os buscadores. Sí. Aquí titularon Centauros del Desierto. Moito mellor. Esa Moito merece. Moito mellor. Dani Paquitov. E quen foi quen o fixo? Grande, grande, grande. Tauros del desierto. Sí, ya, no. Los buscadores, los buscadores. Eu gustaríame ver esas reunións dos 4 ou 5 gerifantes. Dos 4 ou 5 monos. No, creo que o que decidiu Centauros do Desierto foi un. Sí. No, solamente un dice esto. Non te atreves a coller Centauros del Agárrame cubata, pues, tal cual. Bueno, Xa está. Dani, grazas. Temos aí pendente esa Sí. escolma de títulos do Destape. Dentro de 3 semanas. En 3 semanas, en 3 episodios recollemos de Tres novo. semanas. E agora chega o momento que non podemos deixar de emitir, porque é a sección de Fernando RQR. Dalle, Pini. Vai con calma, xa vai ahora, tranquilo. Ajá. Camaleona, camaleón, durmiendo como un lirón. Camaleona, camaleón, durmiendo como un lirón. Camaleona, camaleón, durmiendo como un lirón. Camaleona, camaleón, durmiendo. Fernando, un aplauso para mí. Aplauso para él sempre. Gústame moito imitalo. Aplauso aí. Como canto, tamén. Como canto. Cantas sexy. Vos escoitadesme sempre así. Sí. Pero na miña cabeza é moito Un mellor. pouco de reverb a veces. Sí, bueno. Non, é para que saibas que aquí no No. Ten rever, imagínate. No, pero non hai Co xogo é o mesmo, non? Na tua cabeza son o mellor. que non hai é autotune. Non, tampouco parecíame desvirtuar a obra original. Hoxe traio unha das seccións A ver. nas que veño A ver. a tumba aberta. Hai cartulina. Non hai cartulina. Non hai, pero hai folios. Estou vendo folios. O titular xa é de Sabes Hans que Christian Andersen. Cando Estou vendo chego, folios, un dado. cando chego como hoxe, pode sair todo ben Ou Ou todo ou contra todo pronóstico. ou unha sección de Fernando Reguer. Todo depende. Non, cuidado que o dado pediuno a produción 2 minutos antes de empezar a grabación. había do- dado, Impresionante. Que non teño este A ver. programa, madre mía. Xa sabedes que Era un dado, quixen innovar un pouco. Sí, o lo loco. Sabedes que este ano Sí. a miña sección chamase Camaleón, porque Sí. vou facer pois cousas camaleónicas. O sea, como todos os anos, pero como cambiaste todos os xa anos, pero tamén, cambiño, efectivamente. Entón, hoxe quero facer unha curta de rol. Unha curta De xogos de rol. Unha curta de rol, efectivamente. Buah, flipa. Entón, Vale. diseñei uns Vas a explicar algo? Adiante, por favor. diseñei unhas personaxes Sí. que vou repartir. Los folios esos, non? Xusto Los ademais folios é estes. masculino en galego, fíjate, ves? Non só te problemas cos pronomes, Porque- sino que no, van porque- cosas. Vale, non pasa nada, home. Non pasa nada. Entón, vou propoñer unha historia. Parece che mal que No, alguén no, estea no. boicoteando a unha explicación. Sempre polo galego. No, porque senón paramos. Adiante. Vale. No. Vale. Entón, vou repartir unhas personaxes. Sí, de novo en femenino. Sí, sí. Sí. Propoño unha historia. Ajá. E a ver que pasa. Ah, vale. Esa é a Que tua os parece? sección. Bueno, claro, a ver, é certo que a explicación está ben, é curta porque tamén Tampouco hai moito máis. a caída. Porque o que é a sección currada. A caída. Non Bueno, está. Mira que diseño de personaxes. Sí, Vou dar unha plantilla unhas de pinceladas. de Excel. Quinta- Trae o tío con un par de o sea, un Excel aí No, mal no, escrito. é que non, é peor, no. é Pero peor que aínda. imprimible producción No, aquí. no. Sí, sí, pero non é peor. Porque Pepe non é Excel. É como o xerador de números aleatorios, o mesmo, pero con cousas Pero distintas. é como si ven e diche, imprímeme internet. Aí. Imprímeme internet aí que pa unha cousa. É que é unha captura de pantalla e non lle quitei nin o xerar. Bueno, imos aló. Eu vou conto un par de datos e Perdón, non que- vas dicir, perdóname que che moleste, pero non vas dicir o título de cada folio, como se chama? O sea, hai un encabezado que é
xerador de personaxes improvisados, por suposto. Vale. Claro, O sea, claro. entraches Punto nunha com. web para buscar isto. Claro. Bueno, vai. Para que vexades que hai preparación. Eu dou un par de datos. máis hablada chuatil. Vou dar un par de datos e quen queira que o colla o personaxe. Vale. Carlos, temos 5 personaxes? Nah, eu son o xefe, non pasa nada. Non, No, me queres son dar. eu que son o da historia. Ah, pois entón non, entón sí que entro. Sí, que claro, entro, claro, sí, entramos sí. todos. Temos a primeira personaxe Satyabama, unha mercera de Pero non vas, pero entrega o show. Ou Ah, non? pero para ter unha o Pero- show queredes? Claro, o show é cada un logo Vale, vai lendo. veña. Home, que te teña que… No, pero esa non, porque sí que a ler baralla, Concho. Agora Ah, sí que é bueno, Satyabama. Pon a barallar A folios. ver, home. Vamos. É que- O máis a ver, radiofónico. Que veña a facer a sección. Fai É ruido, que fai teña que ruido. facer a sección. É que O xa… máis radiofónico que hai que poñerse a barallar folios. Comprime internet e baralla logo. A ver, Está dirixido isto, hai homes e completamente. mulleres, hai paridade, creo que hai máis mulleres que homes, polo tanto, Bueno, bueno, ben. podes Hai paridade, entón. interpretar Hai paridade, polo tanto, Hai correcto. paridade. interpretar podes interpretar o voso gusto. Vale. E aquí vimos. A mí, bueno, que se sepa que a min diume o que quedaba, sabes? O sea, non ¿Sabes o malo de todo? Que tocoume Satyabama. Creo que me vai a fastidiar despois de A- toda esta historia. Gústame a profesión. Mira. Efectivamente un xogo de rol. Sí, sí, Entón, isto a min tocoume. É que son eu. Claro, ves. Bueno, eu te Menos porque se chama Rita, por lo Bueno, demais. que hai que facer? A min, vamos, tamén cousas inquietantes, Eu Carlos. nunca xoguei o rol. temos que tampouco. temos que dicir quen somos, podemos ler Sí, isto para que a xente dale así unha nota por Unha eso. cousa rápida, pero eu son Satyabama, que é unha muller cabra. Sí. Perdón, está inspirado no mundo non é o peor que Chukul, se pode- Cthulhu. Sí. Así un pouco No no mundo non tiña paranormal, así Chucrut, de no mundo Chucrut. Chuculu. Chucrut. No mundo de Lovecraft, así un pouquiño. Son- Sí, eso. Lovecraft, sí. Chuchulú. De Chukulu. Midlove, Eu o digo mundo de Cthulhu. Midlove. Cthulhu. Eu digo Cthulhu. Eu son de Bueno, Cthulhu tamén. eu son Satyabama, muller cabra, son merceira, teño unha mercería. Claro. É que vendes pitillos sueltos tamén, e botóns, Gústame cremalleras. moito o meu aliñamento que é caótica boa. Vale. Teño unha actitude amistosa. Moi ben. E son pesimista. Bueno. Teño as uñas do pé feitas unha merda. Vale. E que signo de zodíaco? Estou aprendendo o meu oficio. Moi ben. Merceira, como se aprende mercería? Bueno, vale. Fran, ti, por Eu favor. son Vidal. Son un humano bello, alineamento legal malvado, profesión minero, actitud hostil. Pareces David Vidal. Son religioso e con Eso, firmes o é profesor de creencias. filosofía. Fajo a copio dunha tos seca e constante. Vale. Pero Pablo, moi rápido. A ver, eu son Rita, humana, moi nova, caótica buena, mercante de viño, amistosa, castaño moreno, bromista e chismosa, e teño os ollos inyectados en sangre. Está moi Bueno. guai o predestinamento, lei Pablo, Pablo, o predestinamento. Que Predestination. predestination. Terei que dar a miña vida para salvar a outro. Cuidado, que isto, oi. Mira, a min vaime poñer o cine, vai poñer a miña vida patas arriba, porque aquí di, cito textualmente, un yelmo traerá su ruina. Claro, se mercas palomitas Yelmo sempre, Cineplex, claro. Isto é porque meto Vas con flocos fillos, semillos, Home, flocos semillos. meto comida de fora. No, pillando butacas VIP, palomitas hai que pedir un préstamo, joder. Ti que Bueno, eu son, desde logo, por biografía, o personaxe máis aburrido. Mirade, chámome Pío. Pío. Son un gnomo adulto, neutral bueno, pastor indiferente, ollos oscuros, color do pelo negro. Eres como el tenista André Gómez. Cualidades, alentador, rasgos físicos, sin sentido del humor, como rasgos físicos. Hasta aquí, o tío máis soso do mundo. Ahora, predestinación. Cuidado, que se viene Nomos y Freddy, porque pone, morirá en la cama, pero no en la suya. Nomos y Freddy. E o último, O meu é Penélope, son un personaxe dos homes Ga porque son muller lagarto, muller cocodrilo, que era, chica cocodrilo, claro. No, Claro, actitud indiferente. Ah. Cualidades comprometida na indiferencia, entendo. Que a miña con zancada militar, gústame o propósito porque quero cazar os culturistas que asesinaron a miña familia. Ajá. Es que eres as de V, ¿cómo se le chamaba? E agora que hai que facer? Dayana, eres Dayana, eres Dayana. Perdón, eu teño un final jodido, Que cale. La bestia de bronce reclamará su alma. Bueno, como é aleatorio, pois eu que sei. Bueno, O que tocou. e xa Agora, acabamos, hasta ¿no? aquí a sección. Hasta aquí. Gustamos. No.
eu vou contar unha historia. Era tardísimo. E vos decidís o que queredes facer. Vale. Moi rápido. Sí, sí, claro, non xa vale, xa che vale. porque- Despertades na xungla Sí. cun sabor de ferro na boca, Sí. moito ruido ao redor. Sí. Daquela estou no dentista, joder. Bueno, Estáse- estades- oftalmón, de cuidado. ferro, Está- moito ruido. Está Póñeme en caendo, situación. está así como unha isliña de terra, está cada vez derrubándose todo. Ajá. Hai un Apocalipse. Hai unha mesiña destas así de salón, Sí. pequena, Ah, claro. con 4 vasos de agua, De exterior. 4 vasos de agua. e vedes unha especie de esqueleto, de pie de esqueleto xigante, De que? De? de pé. pé, un pé de esqueleto. Sí, o vale. esqueleto dun pé, quero Vale. decir. Non sei se se me entende. Sí, os osos dun pé, sí. Pero cando vos fixades, Claro. vedes que ten como un halo ao redor, negro. Un qué? Unha especie de halo Ah. ao redor do pé. E resulta que un disfraz era o pé de Atilano, O de Supermartes. O do supermartes. o do supermartes xigante, Sí. Se acabou a historia, ¿no? cun, Porque pero está No todo do- derrubándose no rápido. 2000. E no maimiño Sí. ten unha esmeralda. No que? Que facedes? Adiante, Carlos! Que queres facer? Se está derrubando todo! Tedes que facer algo! Ao pé, o maimiño! Vale. de Fernando Requena. Bueno, a ver, o que non bebe auga é Pepe, que lle dá todo igual e indiferente. Sí. Pepe morre. Pepe No, ti morre. tens que decir que o fastí. O Pepe Claro. que faga algo que queras facer. Ah, Que como queres Satya facer? Obama. Claro, Vale. cada un que faga, que A queres ver, facer? eu vendolle uns fíos e unhas agullas ao pedatilano para que se arranxe o disfraz, pois o merceira. Que bonito. E digo, e agasallolle un yelmo. E Por dicindo pa ti. Moi ben. Eu doulle a mensaxe a Fran e digolle salva ti a vida porque eu estou para outra. Eu xa non estou para outra. Non é pede culturista, así que a min dame igual. Claro. Ben. Pepe, que queres Hombre, facer? eu que vou a facer meterlle fichas ao personaje de Pedro Pablo a ver si morro na cama del. Mujer joven, humana, hostia. A tope. Aquí a tope. Rápido, Frank, que caes No, polo barranco. eu achégome ao pé de oso, non? Ese tal. Pégolle unha patada porque ten unha actitud hostil, así. Entón, aí pego unha patada, collo a lupa de gemas, botolle un vistazo, átome un pañuelo de lino ao cuello, acreditación de joyero sin ollo. Un momento, perdón, Frank. Tes que tirar dado. O dado era para algo. Vale, claro. Ahora se moi a pega tempo. Ahora cando ten sentido. Moi a tempo, moi a tempo. Claro, menos mal. Sabes que no rol hai que tes habilidades. Entón Sí. tens que tirar dado a ver se podes anudarte o pau de liño na cabeza ou non. Porque igual afogaste sin querer. Non se aborreches. Claro. A ver. Veña, entón. Queres? Se estás seguro? Sí. Es como Tira, vai tira, isto. tira. Tira que? Eu tiro. Sí. Pa que me afogue o pañuelo de lino, que tengo que facer? No, eu tiro. Eu vou tirar. Sí, tira. Se sale boa puntuación. Sí. Atas ben? Pero cale boa. Ah. Aquí que ya tin. A máis alta, non? Tira rápido. Tan ganitos, ¿no? A máis alta, non? Un 2. Non se boa, é casi é o Fora, segundo. fora, É a segunda boa. mellor. Estou morto. Bueno, veña. Por que non apretas? Atas, Non hai nada que abrechas. facer. Pero da patada caeu a esmeralda. Caeu a esmeralda do sí. pé maimiño de Atilano. Sí. Que facemos, Carlos? Pois Tiras polo barranco. No, eu empezo a cantar, quitar prendas. Claro. Ata que toca responder trompeta. pregunta, responder. Ata que toca Claro, trompeta. claro. Ese fallo moito, pois irei para baixo con el. Claro. Teño que recoñecer unha cousa. Que? Non sabías como acababa, Este non? non ten final esta sección. O sea que tirache o dado para ver se avanzábamos, ¿no? Que desastre. E ao Bueno, final Esta gañou. sección non ten. E que gañou? Gañou Fran, non? A ver, na historia salía Tete Mentelle, que un espíritu. Había máis cousas. No próximo Pero, episodio. pero, próximo episodio. se queredes máis pa diante. Agrádame moitísimo non entender por primeira vez esta tempada unha sección túa. Fernando Requerre, un aplauso para porque non. Bravo. Un saludo para Tete Veña que Mentelle. temos Bravo, amo del calabozo. Veña que temos 5 minutos, 4 minutos. Bueno, temos 4 minutillos, pero imos facer un debate a ver que toca. Saca de aí, vamos facer un debate de última hora e a ver que che toca. Si, lee, que pon? Vermello e rosa combinan. Ah, pois mira, é un bo tema para rematar o programa e a partir de aquí pois facemos como está moi de moda isto de facer de todólogo, pois nos agora temos que posicionarnos. Sí. Obviamente en vestido sí, en vaqueiro, en pantalón e jersey non. Non estou de Bueno, acordo, non sei. Bueno, Bueno, a ver, pero Eu tamén. o personaxe de Carlos era Merceira
El saberá. A ver, eu digo, En vestido combina. Mira, perdón un momento. En vestido combina. Estou farto desta discriminación da moda. Sí. Dicindo que o vermello e o rosa non combinan cando veñen da mesma base cromática. Teñen que combinar. Se os convidou a Agatha Ruiz de la Prada no seu momento. De feito, mira, se somos escravos da moda, que nos últimos anos empezaron a sacar xerseis con mestura de vermello e rosa e non pasaba nada. En Castelán había un dito que era rosa e rojo, patada en el ojo, e isto eu non estou de acordo baixo ningún concepto. E logo depende, se é rosa, por exemplo, a de OT1, Claro. non me pega Alfonso de ideoloxía de esquerdas, por exemplo, Antonio vermello e rosa non combinan. Ou con Alfonso Rojo, tampouco. Claro, no. Rosa e Alfonso Rojo, non. Alfonso Rojo, por exemplo, Rosa e Alfonso Rojo combinan. non, Alfonso Rojo é unha metáfora en sí mesmo, non? Sí. É unha contraposición. É un oxímoron. É un oxímoron, como decir inteligencia militar, por exemplo. Bueno, ahora, xa estamos falando. Que hai militares escoitando. Claro, pero temos- ¡Capelán! Era de broma, era de O broma. como que non se responsabiliza Sí, das bueno. opinións vertidas polos seus colaboradores. Sobre todo por Pepe Capelán. Facéndome amigo de colectivos Non, agora fala de militares, veterinarios. A ver, eu é que teño unha camiseta rosa cun logo vermello, polo tanto combinan. Porque senón ¿Es camiseta rosa, Fran? Sí. ¿Y con logo vermello? Sí, sí. É que Co logo vermello e a tipografía clásica de Marvel Comics. A clásica, non a da hora. Non a da hora esa moderna de… No, a de toda a vida. A que parecía nos correos de Barbelmanía Eso de é, Comics iso é, Forum. iso é, Todo iso isto. é, iso Bueno, entón… creo que Hai quórum, ¿no? estamos bastante de Combina, acordo combina. con que o vermello e o rosa combinan perfectamente, polo tanto, deixademos de tonterías porque podedes levar, se queredes, un xersei vermello e pantalón bueno, que A mí me gusta pantalón máis en rosa vestido. e que pantalón rosa en sí claro, en mesmo. dúas prendas monocromáticas, Monocrom- choca Bueno, moito, Miguel non? Bosé, Na en mesma- el o que quero videoclip dicir de é Don iso, na Diablo mesma levaba prenda, sí. pantalón rosa. Pero aquí o que veo que están falando de boquilla, pero eu vou a traer a camiseta rosa e roja. Para o vindeiro episodio. vindeiro episodio. Perdón, que dicías, Frank? Miguel Digo, David, Bosé no tal. videoclip de Don Diablo levaba pantalón rosa. Correcto. Entón, se Miguel Bosé o leva, ¿quiénes somos nós para ¿Quen decir somos? nada? ¿Quen somos? Ninguén. Miguel Somos Bosé Barbie. sabe, Ninguén. o tempo demostrounos que el ten sempre a razón. Sí, señor. Senón, Sempre. senón, se levo o pantalón así. Xa está. Bueno, rematamos, temos que dar as grazas a Pedro Pablo Alonso por estar con nosotros durante estes 3 Grande, episodios. grande. Nada. Podedes seguilos todas as noites ás 11 da noite na Radio Galega, o Contraataque, o programa líder da Radio Galega nesas líder porque logo escoitan o podcast e iso non se conta. Claro, hai que contar todo que Tamén o somos baixan un moito. supermercado. Claro que sí. Pedro, moitísimas grazas. Gracias a vos, un placer. Alejandro Martínez Gracias a Pini nos todos. controles técnicos, Dani Lorenzo, Pepe Capelán, Fernando Requerre na dirección de contidos, Fran Rodríguez. Marchamos, pero marchamos con Ari Magritte, con música en directo, porque como di María Xosé Rodríguez, os músicos tamén tocan. Sí. E hoxe temos unha canción que é o título, porque ela criterio ten, pero este tema titúlase Sin Criterio. Ari Magritte. ¡Bravo! No nos enseñaron a naufragar, solo aprendimos a caminar.
quieres ver. Las manos curtidas de navegar. Veo tus heridas, no dices más, no hay más. No puedo adivinar que todo ha ido mal. Nos contarán la misma historia otra vez, sin entender que ya no hay nada que perder. He avistado nuevos mares que recorrer. Nos lanzaremos